O Concello de Cambados, ao igual que outros municipios do Salnés, tamén repartirá máscaras entre os seus veciños. Na Vila do Albariño, o goberno local adquiriu 30.000 unidades que repartirá casa por casa coa axuda do Servizo de Correos. Xunto co Servicio de Correos decidimos enviar 2 mascarillas a cada domicilio daqui de Cambados, para que nos casos eses de urxente necesidade poidan sair á calle. Son mascarillas que son desechables. Utilizar só a máscara non é suficiente. Por elo, o Concello advirte que o máis importante para evitar o contaxio é respetar todas as medidas de prevención. Non hai que olvidar nunca que as mascarillas son algo complementario, o sea, as mascarillas non protexen frente ao coronavirus, protexe ter unha boa higiene de mans, manter a distancia de 1,5 metros respecto a calquera outra persoa e, sobre todo, non sair da casa. Ademais destas máscaras, o Concello de Cambados ten dispoñibles outras de tela reutilizables para aqueles que as necesiten. Pero seguimos tendo servicio de mascarillas de TEA, que son reutilizables. Entón, todas aquelas persoas que queiran unha mascarilla de tela reutilizable pode solicitala aquí no Concello, ben no número de teléfono ou ben no correo electrónico que está facultado para elo. Esta nova iniciativa súmase as que xa leva postas en marcha o Concello de Cambados dende o 12 de marzo. Medidas como a desinfección das rúas, a ampliación dos cheques de alimentos, o reparto a domicilio ás persoas maiores de 65 anos e a aportación de materiais sanitarios ao centro de saúde. A alcaldesa lamenta non ter máis axuda por parte da Xunta de Galicia. Proporcionamos material sanitario ao centro de saúde, a pesar de non ser a nosa competencia. O tema das mascarillas tampouco é a nosa competencia, porque a competencia en materia de sanidade ten a propia Xunta de Galicia. Non vexo que este repartindo ningún tipo de mascarillas á poboación. Sin embargo, se nos exixe aos concellos que si repartamos. Cambados ten 14.000 habitantes e recibimos unhas 800 ou 900 mascarillas da Xunta de Galicia, é dicir, non é suficiente nin sequera para abastecer aos traballadores propios do Concello. As actuacións do Concello de Cambados continuarán encamiñadas a evitar os contaxios na vila do COVID-19. Dende o goberno local xa están a estudar medidas para poñer en marcha unha vez que se levante o estado de alarma.